A Mancomunidade do Salnés tende a man ao comercio de proximidade. O ente comarcal asinou esta mañá un convenio co Consorcio de Comercio do Salnés co obxectivo de potenciar as vendas e o turismo de compras. Con este convenio o que se busca, o que acabas de dicir ti, é unha plataforma unida tanto para o comercio como para a hostelería para dar a conocer os produtos da comarca do Salnés, onde implica os 9 concellos. Eu creo que é unha idea moi importante, porque se non conocemos, ahora mesmo estamos vendendo o turismo externo, que atraer xente, se non sabemos o que vamos a vender, a plataforma única é moi boa, non? Tanto para o comercio como a hostelería. No marco deste acordo porase en marcha unha plataforma de vendas online, unha iniciativa coa que se busca facilitar a difusión do pequeno comercio e ao mesmo tempo modernizar a súa actividade. O que se trata é tamén de modernizar o sistema de ventas, de competir con outras grandes plataformas, non? Que son unha competencia moi importante para o pequeno comercio. E nós o que pretendemos, axudando con isto, axudar o pequeno comercio que está a pasar momentos complicados, non? A intención é que esta ferramenta complemente as vendas físicas. Na actualidade está en fase de licitación, pero a intención é que estea en funcionamento a mediados do mes de agosto. Nosotros estamos hablando de una comarca importante, tanto a nivel comercial como a nivel de población. Y a nivel turístico, nos vienen muchos turistas. Entonces, si somos capaces de poner en marcha esta plataforma, que lo vamos a hacer, donde aglutinamos cientos de comercios y una oferta importantísima de producto, realmente el éxito estaría garantizado, que es lo que se pretende. O convenio tamén contempla o reparto de salvamanteis na hostalería cos potenciais turísticos da comarca e a instalación de expositores nos comercios con códigos QR que destaquen os puntos máis emblemáticos do Salnés.